Boiro demostrou unha vez máis a súa cara solidaria. O Grupo Peñeiro logrou recadar 3.400 euros a través da súa andaina, iniciativa que este ano emborcou a favor de Barbantea. O pasado 31 de maio, arredor de 450 persoas participaron na andaina solidaria organizada por Peñas Boiro, percorrendo 10 km polo municipio. O obxectivo, recadar fondos para a Asociación Barbantea, que apoia a persoas con trastorno de espectro autista. Pois a verdade que foi un éxito total, como a verdade nos esperábamos, case 500 inscritos, 452 en concreto, pero xunto cas inscripcións e cos dorsales ceros conseguidos para ese día, pois xuntamos 3.400 euros, que é moi importante e que lle fa moita falta a Barbantea. O presidente de Peñas Boiro, David Laíño, foi o encargado de entregar o cheque de 3.400 euros á presidenta de Barbantea, Patricia Dávila, nun acto no que tamén estivo presente o alcalde José Ramón Romero. Dende a organización aseguran que a iniciativa foi todo un éxito, ao igual que sucedeu na anterior edición. A verdade que o ano pasado salira moi ben, xuntamos casi 700 personas, entonces máis ou menos sabíamos que íbamos rondar os 500 inscritos, así que pola nosa parte un éxito total. Un xesto que deixa simbolizado o compromiso da comunidade coas causas sociais.